Imos coa información deportiva. O Escola de Fútbol Municipal Concello de Boiro a un paso da Copa Deputación. As boirenses disputarán este domingo a súa segunda final consecutiva logo de impoñerse ao Val pola mínima. O campo municipal da Marola en Oleiros foi testemunha dun novo fito do Escola de Fútbol Municipal Concello de Boiro. O equipo, comandado dende o banco por Miguel Ángel Ramos, pechou o seu pase á final da Copa Deputación da Coruña logo dun partido igualado co Val, que finalmente caeu do lado barbanzán. O dominio foi claramente do Boiro durante todo o choque. Sen embargo, a falta de puntería impediu que as azuis puderan poñerse por diante. Saltaron ao campo coas ideas claras e cunha presión alta ao Val, que xogou ben as súas cartas e contou tamén con opcións de adiantarse na primeira metade. As de Narón tiñan unha proposta clara, esperar atrás, aguantando as acometidas rivais para roubar e sorprender a contra, e case lles funciona xa que rozaron o gol en varias ocasións. O Escola de Fútbol Municipal Concello de Boiro tamén creou perigo, pero a forte defensa do Val non lle puxo as cousas fáciles, polo que se chegou ao descanso co 0-0. Pouco cambiaron as cousas na segunda metade. As do Barbanza querían o gol e o buscaban cun xogo combinativo, e deste xeito e tras moito insistir fabricaron o tanto que subiu o marcador no 85 e que levou a firma a Antía. A sorte xogou tamén o seu papel, xa que o disparo da xogadora boirense foi repelido pola porteira, pero o esférico rebotou nunha defensora para rematar no fondo da portería. 0-1 final, triunfo traballado do Escola de Fútbol Municipal Concello de Boiro, que disputará a súa segunda final consecutiva da Copa Deputación. A cita será o domingo e veránse as caras co Vitoria.